Pilón, porque hai sede de fluxo. No descenso paraíso lobeitos vacinais de pucho. Ose bucear nun restaurante de luxo. Quero a mesa de primeiro e coello de segundo. Non vou a parar ata que escoito un aturuxo. Ainda risco de afogar, ninguén me vai sacar do meu Lambeconas, lambeconas, xa non é un insulto. Lambeconas, lambeconas, son obxecto de culto. Non me sexas egoísta cando fodas ca tua dona. Ten respeto e reverencia a cada pelo da súa cona. A ti ben que che gusta que che coman a pirola, pero logo a tua señora non lle das prazer oral. Crees que un cunilingus é algo así como unha esmola, porque dis que non che presta, porque dis que sabe mal, porque dis que é de maricas cos colegas de parola. Que sentido ten que coma conas un homosexual? Isto debería ser materia nas escolas, que saiamos cun diploma en succionado xenital. Ver como outras cosas se asoman as raiolas dese orgasmo farturento que fermenta no padal, dese líquido elemento pronto de volver as tolas, coa tua lingua cariñando garabanzo en espiral. Lambeconas, lambeconas, xa non é un insulto. Lambeconas, lambeconas, son obxecto de culto. Non me sexas egoísta cando fodas ca tua dona. Ten respeto e reverencia a cada pelo da súa cona. O igual que un home heterosexual debería estar orgulloso de comer perrechas, unha muller heterosexual debería poder alzar a súa voz e gritar con forza: encántame comer pirolas. Amiga, a felatio non é ningún acto de sometemento. Ao revés, é un acto de control, porque entre os teus beizos tes o noso ben máis prezado. E non hai nada máis poderoso que unha muller cunha pirola na boca. Lambeconas, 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 lambeconiñas, que están moi ricas. Sen comer unha cona. Unha vez estive moito tempo sen comer unha cona. Nunca tiven tanta fame como nesas 24 horas. Lambeconas.